A colaboración entre Portos de Galicia, o Concello de Ribeira e a Fundación Ría permitiu que o anteproxecto realizado por esta última para a humanización da parroquia de Palmeira vaia tomando forma. Dentro do plan estratégico do Concello, pois tiñamos na EDUSI a intención de actuar en dúas fachadas marítimas, en Aguiño e en Palmeira, e cando Portos supo do interés do Concello, pois pensou quizá que o noso proxecto se podía quedar corto para o que merecía unha fachada tan boa como ten Palmeira, e polo tanto, a partir de aí, pois a través da Fundación Ría se fixo e mellorou sustancialmente todo o que pretendía o Concello co seu proxecto. O que pretendía é facer unha reconsideración xeral do espacio portuario de Palmeira, pero considerando pois unha vila histórica que conserva un tecido tradicional, unha serie de valores arquitectónicos, pero tamén paisaxísticos. Palmeira mira ao mar, ese é o sentido de ser de Palmeira, e un pouco este proxecto que trataba era de recuperar ese vínculo co mar, recuperar o contacto coa auga e facer pois un espacio público para os veciños agradable, que fora a altura e o nivel que Palmeira necesitaba, non? Na actualidade están en marcha as obras de remodelación do porto na zona do paseo marítimo que afectan a un treito de 400 metros liñais. Esta es la primera fase que esperamos acabar para este verano, que se pueda disfrutar ya este verano. Recoge solo la parte de la acera y fundamentalmente lo que hemos hecho en esta fase es abrir el paseo al mar, ¿no? Hemos quitado ese muro que existía antes de protección y lo hemos cambiado pues por unas gradas que dan acceso a tanto visual como físico al mar. Tras esta primeira fase, que previsiblemente estará concluída antes do verán, acometerase unha actuación na zona interior, presupostada en 1,7 millóns de euros.